Bueno, as primeiras lembranzas sobre o Breogán son, cando eu era moi pequeno, ali por mediados dos 80, unha época na que Lugo pois, había canastras por todas as plazas, aquel equipo de mediados dos 80 do Breo pelexaba entre os grandes, non? Unha época en que empezábamos a recibir información do baloncesto NBA a través de publicacións como Gigantes do Básquet, cando nos empezamos a decatar de que un equipo de Lugo con lucenses estaba a altura de outros onde estaban pois xente como Norris, Fernando Martín, etc. Esa é a primeira lembranza. E despois xa como empregado, pois as primeiras veces que entrei na oficina do Breogán, de como me recibiron a xente que estaba, facía moitos anos xa no club, ese Rosa, Juan Carlos, que a verdad que aprendí moito deles dende o primeiro día. Hai moi boas lembranzas a nivel deportivo, por suposto, os ascensos, partidos, victorias importantes, derbis, Copas Galicia, hai moi bons momentos. O ano que estivemos na Copa do Rei foi espectacular, pero tamén hai outros moi bons momentos no día a día, non? Compartindo con eses compañeros que nombrei no traballo duro, momentos complicados porque sacamos adiante, foron momentos de alegría ver como conseguíamos sacar dentro o traballo do club, recibir o cariño da xente, e tamén eses momentos no que te asomas ao Pazo, ves o Pazo cheo, para min é un momento espectacular. E por suposto tamén cando vin por primeira vez os meus fillos disfrutando na grada moi pequeniños do Brego. Bueno, os peores momentos ao marxe do deportivo, que forma parte do xogo, é cando tens que despedir a xente que cando adestadores teñen que sair do club, cando os xogadores teñen unha lesión importante que lles obriga a deixar a súa carreira, ou cando tens que anunciar o falecemento, desgraciadamente, de maior de xente que formou parte do club na súa historia. Esos son os peores momentos, non? O resto, é relativo, non? Os temas deportivos veñen, van, e hai momentos bons e malos, pero os peores é cando hai despedidas indeseadas. Son moitos anos como unha parte moi importante da miña vida, non? Levo a metade da miña vida dentro do club, forma parte do meu día a día, é un traballo que implica moitas emocións a parte do traballo en sí, non? Ten unhas implicacións emocionais enormes, entón, algo moi importante. O Breogán de futuro a min gustaríame que seguira medrando pouco a pouco, pero sempre sin perder a súa esencia. A min gustaríame que medrara, que fora un club que se asentara na ACB, por suposto, que seguira tendo Pazo cheo, que seguiran chegando patrocinadores, que seguira implicando a toda a cidade, a toda a provincia e a Galicia, pero sen perder a esencia dun club familiar, e que a xente de Lugo siga vendo o Breo como algo propio, non? Que non medremos de forma desproporcionada e sin sentido. Manter a esencia para min é fundamental.